Nelly. Esperábalo, Nelly. No, a verdad, porque como estou no medio, pues... Nelly, te llevas un 12. Nelly é a gañadora desta sexta gala de Bailamos. Como estás? Estou super contenta, sobre todo tamén quería agradecer ao programa porque, a ver, eu traballo na verbena e gústame moito como bailar sonreindo e que a xente se alegre, pero tamén me gusta moito como poder transmitir co baile e para mí isto foi unha experiencia moi bonita. Bueno, a persoa que ten que baixar 3 puntos na clasificación, segundo os seus compañeiros, é Nelly. Gracias, chicos. Ten 37 puntos e baixa a 34 puntos, aínda así mantés a túa posición. Ángel non dá crédito, non sei se esperábalo, Nelly. No, a verdad, porque como estou no medio, pues... E por que crees que te marcaron a ti? Pues estou flipando, o sea, non creo que sexa rival tampouco super grave, ni tampouco, o sea... E se algo queda demostrado en Bailamos é que calquera pode gañar porque o nivel é moi alto e a evolución que están tendo os concursantes, e teño que decírvolo, é incrible. Así que grazas pola vosa entrega. Pois, a verdade é que esta gala estou moi contenta, disfrutei muitísimo da coreografía, pensei que o fixen super ben, e por fin puiden ganar, que teña moitas ganas tamén. Logo sí que é certo, pois que, bueno, me digo así un pouco baixón, porque non esperaba que me foran a dar esos 3 puntos, porque, pois como estou no medio, non pensei que alguén se fora como sentir así, bueno, asustado por mí ou algo así, entón sí que dixen, subir para volver a baixar, sabes? Pero bueno, eu estou contenta e quédome con eso.